Tras máis de 2 meses de paro polo concurso de acredores voluntario da empresa adxudicataria, o Concello de Pontevedra desbloqueará próximamente os traballos no Teatro Principal. O Goberno local deu conta hoxe da resolución do contrato. Unha vez que se resolve o contrato, que é o que nos permite? Pois nos permite, por exemplo, axudicar mediante contrato menor a realización dos baños. Por que é importante axudicar os baños, os aseos do Teatro Principal? Porque isto vai a permitir a apertura do Teatro Principal. Segundo os cálculos do Goberno local, o contrato menor para a construción dos baños podería adxudicarse nun prazo de 15 ou 20 días. Ademais, as obras poderían estar rematadas no prazo dun mes, o que permitiría reabrir o Teatro Principal ao público. Vamos a apurar o máximo posible porque non sei se vos falei dun evento que se celebra en setembro, que se chama o Placemaking, que vai no teatro. O Placemaking celebrarase entre o 27 e o 30 de setembro. De xeito paralelo, o Executivo inicia o expediente de liquidación para liberar o crédito non consumido que se consignara ás obras do Teatro Principal e que a empresa paralizou o 14% de execución. Unha vez que se remate este expediente de liquidación, o que iniciamos é o procedemento para acabar a obra ou a adxudicación do novo contrato. Gulías estima que este novo proceso de licitación poderá prolongarse entre 6 e 8 meses. Así as cousas, a intención do Concello é non ter que volver a pechar o Teatro Principal. Por iso, falarán coa nova adxudicataria e coas entidades que empregan as instalacións para intentar compatibilizar as obras cos seus usos habituais.